Tralo pregón, a atención desprazouse ata o paseo da Calzada, incluso antes do corte da cinta que marca de xeito simbólico a inauguración oficial da festa. Os 42 stands xa traballaban arreo para atender todas as peticións dos primeiros clientes. Unha afluenza de público que tampouco pasou desapercibida para as autoridades. O significado da cantidad de xente que hai hoxe na inauguración desta festa de Albariño, da 65 festa, quere decir dúas cousas. A primeira, xa o dixo a presidenta da Diputación, os nosos viños son cada vez máis valorados e mellor máis conocidos, non solamente no estranxeiro, non solamente no resto de España, en Cambados, que é o que máis nos interesa. Por iso hai tanta xente. E o segundo é que os que decidiron que Cambados fora Cidade Europea do Viño deste ano tiñan toda a razón. Cambados é unha vila moi importante, é a capital do Albariño do Salnés, a capital do Albariño de Rías Baixas e, por tanto, temos que facer un homenaxe a Cambados. Precisamente a condición de Cambados como cidade europea do viño tampouco se deixou de lado. Para alcaldes este feito é un motivo máis para celebrar por todo o alto esta edición número 65 da Festa do Albariño. Para a presidenta provincial, algo que a fai máis especial. Este ano é un ano especial para todos nós, ademais de ser a 65 edición desta Festa do Albariño e de estar preparando ese proxecto para que esta festa sexa declarada Festa de Interés Turístico Internacional, pois somos tamén Cidade Europea do Viño 2017, polo tanto, pois a celebración é múltiple. É un acontecemento para calquer país, para calquera territorio que teña como un dos seus referentes de sectores productivos o viño, non? Que Rías Baixas está de moda, que Cambados está de moda, que o noso viño cada día desperta máis interés e ten máis adeptos e máis adeptas, e que menos que rematar dicindo que viva o viño albariño, que viva Cambados e felicitarnos de que sexamos Cidade Europea do Viño, que é un orgullo para toda Galicia e para toda España. A conselleira do Medio Rural tamén formou parte da comitiva que abriu a festa. Ángeles Vázquez fixo referencia á alta calidade dos caldos, unha materia prima que é un dos principais atractivos desta celebración. E isto ten que ter un segredo, e ese segredo non é outro que a boa materia prima, os nosos viticultores, a calidade que alcanzaron os bodegueiros con esa innovación, sin deixar de lado o apego á terra, que é fundamental, pero dando pasos en positivo, como é a internacionalización dos nosos viños, como é o albariño, que lle dá nome non só a Cambados, non só a Rías Baixas, sino tamén a todo Galicia. Atendendo a alta afluenza de público que se rexistrou nas pasadas edicións, o Consello Regulador decidiu incrementar o número de cataviños que estarán dispoñibles no Paseo da Calzada. Este ano os stands poderán repartir ata 35.000 destas copas, que ademais contarán co logotipo de Cambados Cidade Europea do Viño 2017 como homenaxe á vila e ao sector. Pois a realidade é que sempre quedamos atrás, por moito que digamos este ano temos que comprar máis, sempre temos problemas ao final, pero bueno, eu penso que chegarán, son 35.000 cataviños, son moitos cataviños. Miles de viticultores que día a día traballan para que isto sea unha realidade, cada vez facendo mellor uva e as bodegas que cada vez fan mellor viño. Vivo o albariño da denominación de origen Rías Baixas. Xa tende hoxe a festa non parará en Cambados ata o vindeiro domingo. Mañá será a inauguración do túnel do Viño, que reunirá no Salón José Peña máis de 140 marcas pertencentes a 58 adegas distintas da denominación de orixe Rías Baixas.